Trump onte dicía esa inadmisible, non, un aliado terrible, cualificaba. Sí, no, a ver, é que Sánchez non estuvo especialmente fino nesta cosa, a ver, porque a base ao final tes unha base, e ao final quen paga a base é Estados Unidos, non a paga ti, ou basicamente quen a sostén e mantén entón decirlle que non é casi un acto de agresivo. O presidente de Estados Unidos dixo unfriendly. Non é neutral. É un acto absolutamente inamistoso. Efectivamente, porque é unha cousa que de primeiro que está pagando el. Se dices que é cousa miña que che presta outra cousa, pero outra cousa que deles. Porque sinto quizáis que nos ve, que nos falamos de que o goberno español dixo que non lle iba a prestar, ou non lle iba a prestar, non, porque son de non lle iba a permitir. Non lle iba a permitir empregar esas bases de Rota e de Morón, que están en territorio español, andaluz, pero que son bases que pagan por elas, e teñen unha serie de... E ademais o principio de ter bases fora do país é isto, que tú tes as bases para podelas utilizar según a túa decisión. Senón, claro, senón o máis fácil é decirlle que abandonen as bases, que se marchen, non? Porque, lóxicamente, as bases son para facer a política do país que ten as bases, non? Tamén creo que se cantou un pouco a boca porque non fixo os números. España, o saldo comercial é moi favorable a Estados Unidos. O sea, Estados Unidos exporta moito máis que importa de España. O sea, se rompe as relacións, que sale perdendo son eles, non son a nivel global, decir, non? Outra cosa que afectan unhas empresas concretas, determinadas, a sectores determinados. A oliva negra, a mítica oliva negra, ou algúns sectores que falle aranceis específicos para ela, que só se producen en España, non? Es que eso podría facelo. Pero claro, al final, que non hai comercio entre estados. Os comercios son entre empresas. Se ti a unha importadora non lle deixa importar un produto bo, de calidade, de bo precio, se non te importaba. Se os americanos te importan é porque o teu produto é mellor que os demais e máis barato que os demais ou de mellor calidade que os demais. A que estás perjudicando é as importadoras americanas e o seguramente o público americano. E non só son olivas, hai moitos componentes de automóvil e moitas cosas así que afectan a empresas. A ver, un discurso, houve unha clave interna, non buscou azuzar a pelesa con Trump, o sea, non buscou... Non, porque non pode. Bueno, pero non buscou. Tamén podía usarlo como... Podía usarlo como para polarizar ainda máis o país internamente. Claro, sí, porque ele sempre fala en clave interna. Sempre fala. Sí, por eso, pero non fixo un chamamento aos países así, seguramente algúns países europeos tamén andan con ele, entón non fixo un chamamento crear un foro, un debate así para esta cosa, non, senón en clave interna e efectivamente non a guerra. Cuidado con non a guerra, supoño que o fai a ver se pillan un renuncio PP, se o fai caer na trampa. Claro, que isto ten que... Cuidado que moitas veces caen na trampa, ou deixanse levar por cosas e caen na trampa, porque se caíron máis veces. Entón, eso é a lógica, a ver como responden eles, porque tampouco estuvo especialmente agresivos. Non, certamente tivo un ton como máis ben baixo, non tan... Sempre que fai este tipo de intervencións fala en plan bueniño. Bueniño. Sí, pero fixo un discurso, efectivamente non entra nas raíces da guerra, que son complexas, non sei tampouco se a solución de Israel e Estados Unidos é a mellor solución, que eso tamén habría que discutir un pouco tamén, porque se non hai formas máis diplomáticas de arreglar estas cousas, porque senón ainda que o réxime dos ayatolás sea así, é un réxime con 100 millóns de persoas que xa alborota todo. Ese é o tema de fondo que non se pode evadir botando man da retórica. Este é o tema de fondo, non? Claro que é o tema de fondo. Ademais están xogando a alborotar todo o Oriente Medio, porque están bordando todos os países. Normalmente dicen que é un erro, pero que é o que buscan, entre outras cousas, primeiro, meter en problemas os Emiratos e outros países así, que son países que viven do comercio, que viven do turismo, que son países como moi modernos, e claro, eso xa estamos vendo cos españoles que viven ali, que tuveron que escapar de mala maneira. Claro, pero un país que viva deso, eso estropelles todo. Dices, cuidado, estás facendo un sitio turístico con cruceiros e cosas polo estilo, é un sitio altamente inestable. Pero os Emiratos están, os gobernos dos Emiratos, que son os dictadores dos Emiratos, en realidad están que suben polas paredes polos ataques. Porque entón o que queren é que esos países presionen a Estados Unidos que este quieto, e dous, levantar as minorías chiís que hai nesos sitios, porque en Kuwait hai minoría chií, en Arabia hai minoría chií, en Bahrein hai minoría chiís. Moi importantes. Claro, e esos chiís non se van, o goberno son minorías sunitas, e o povo é chií, seguramente tamén buscan que se levanten como contra os gobernos, e que lle alboroten todo, o que busca é alborotar todo aquilo. Vendo no momento no que estamos, coa situación aberta, porque certamente esta situación moi aberta, que vai pasar con España? É dicir, que vai pasar, sobre todo con Sánchez, co goberno español, a partir deste momento? O que di Roberto é correcto, cuidado, o fantasma que voa non é as relacións comerciais, que repito, que son favorables a Estados Unidos, é que Estados Unidos e Israel empecen a apoiar a Marrocos.
por exemplo. Eso é o fantasma. É o que non se di nunca. Que se debilite a nosa posición no norte de África. Nadie o dixo, nadie o explicitou, pero creo que é o fantasma que está voando sempre. Que, de feito, é o principal aliado deles nestes momentos. Marrocos e Israel levanse moi ben, desde os acordos de Abraham, e de Estados Unidos e Israel. E o problema é que podía ser que as bases quitarlas daqui e levar para lá. A cuestión agora mesmo pasa por o que acontece en Irán e en Israel, pero ten todas estas ramificacións, digamos, que nadie as dixo. Ninguén as dixo, pero eu creo que están flotando no aire. Cando pensamos, estamos pensando sempre neso. Que pasa se de repente se afeita para arriba e é problema voso, arranxadevos vos, ou que incluso que azuce algún tipo de cosa, ou se hai algún tipo de... non de invasión, pero sí que disturbios ou fenómenos deste estilo, de estabilización, digamos, da zona, non? O goberno, incluídas Canarias ou cosas polo estilo, que tamén nacen con eso. É probable que se produzan este tipo... Claro, non digo que é probable, digo que está latente, non digo que vai a facer, pero é unha amenaza que está aí. En Marruecos é evidente, o sea, é dicir, a contradicción chega ao punto de que hai xente que apoia a Rusia frente a Ucrania. Por tanto, claro, é moi complicado isto, manter unha posición común cos aliados europeos e manter ao mesmo tempo a posición cos teus socios internos que están, algúns deles, non todos, a favor de Rusia no conflicto de Ucrania, que están en contra de calqueira apoio a Israel, que están pedindo que se rompan as relacións diplomáticas con Israel. Claro, é moi difícil manter dúas posicións que son absolutamente contradictorias, non? E non só cos socios. E iso a que leva? A parálisis. Non só cos socios, con el tamén, que el... sostense, digamos, ten un discurso que favorece, digamos, a unidade da esquerda e todas as cosas que lle favorecen moito, está basado neste tipo de políticas. Tampouco ten moito marcha, a verdade sea dita, porque por un lado, se volve moi occidental, cómeno pola esquerda, se volve moi do outro, cómeno os socios. Entón, os socios, digamos, europeos, non? Entón, ao final, non ten postura fácil. Exactamente iba, porque hai que conxugar, digamos, a cuestión dos socios interna, non en España, coa posición tamén europea. De feito, Sánchez apelaba a esas relacións comerciais entre as ameazas de Donald Trump a que eran negociacións ou acordos e tratados a nivel europeo, non simplemente de Estado a Estado. Cuidado que nos seus socios tamén hai partidos que non teñan a mesma visión que ele. Junts, por exemplo, non ten a mesma visión que ele sobre Israel, por exemplo. E o PNV en algúns temas tampouco. E o PNV tampouco. Entón, cuidado, sobre todo en política exterior. É moi difícil... Claro, porque ten socios de extrema esquerda e ten socios moi conservadores, como é o caso de Junts ou como é o caso do PNV. Que en política internacional teñen visións absolutamente distintas, claro, que isto... manter eso na política interna a base de equilibrios é moi complexo, manter eso na política internacional e máis nunha situación de conflicto aberto como a que se está producindo é moito máis complicado. Sí, porque, exemplo, Junts tiña boas relacións con Israel, sempre tuvo boas relacións. Igual que o nacionalismo catalán, incluso a partes de esquerra, por cuestións históricas ou por lo que sea, teñen boa relación con... Xarvos, no Paraguay, Francia conseguiu apoio xa para o seu paraguas nuclear de países tan variados, o sea, está onte, leía, que estaban Holanda, o sea, os Países Baixos, Bélxica, Suecia, Dinamarca, Grecia, Polonia. Hombre, nunha entente desa envergadura e desa dimensión, é moi difícil ao final sentarte cos teus socios e dicir, no, mire, lo siento, pero es que yo estoy a favor de la paz. Bueno, usted está a favor da paz, pero vamos a ver, cal é a súa, máis alá deso, cal é a súa posición? Estou contra a guerra. Bueno, pero máis alá deso, cal é a súa posición? Que facemos? Si mañán volven a atacar Creta, que é un país da Unión Europea, que facemos? Claro, porque ademais... Para rematar xa, Miguel Ángel. No, digo, porque a cuestión é o que digo, Roberto, que nos introduzcamos nun paraguas nuclear deste estilo, unha cousa así, implica un tema que é moi sensible para os socios de esquerda, porque os socios de esquerda outra cosa non toman en serio, pero eso sí que toman en serio, o mellor outras cosas ceden, pero nesto non. Entón, seguramente é un punto de ruptura porque senón as súas bases tamén os comen a eles. Porque a base da esquerda, digamos, do PSOE é moi antimilitarista, moi antiglobalista, globalista no sentido deste tipo de cosas, sionismo, cosas así, entón non lle gustan estas cosas. Por aí é un punto de ruptura, non máis porque senón quedan literalmente sin electorado.